Fíxense vostedes como está baixando o río Miño, un mal tempo que estamos tendo con implicacións económicas tamén, e non soamente pro sector primario, tamén pro sector servicios. Alba, estás aí con Manolo, un home, bueno, pois que ten últimamente moitas cancelacións porque, claro, a xente é que non pode ir ás termas estes días. Sí, correcto, compañeira, el rexenta esa casa rural e últimamente pois non fai máis que sonar o teléfono. Manolo, bo día, para dicirche que xa non queren vir a Ourense porque xa estamos a ver, as termas están intratables. Están pechadas. E anuláronme precisamente este fin de semana que iban vir 8 personas, está anulado, e para a próxima semana tamén, porque claro, está todo inundado. E o problema subiu a auga, pero o problema tamén non teñen os políticos, porque os políticos tiñan que meter aí un motorciño un pouquiño máis alto, e faías o cousiño... E limpar un pouquiño ese río que estábamos a ver en imaxe. Ademais, ti, Manolo, estás a sufrir as cancelacións na túa casa rural, e tamén estás a sufrir personalmente porque ti adoitas a vir aquí 4 ou 5 días a semana a darte un baño. Por certo, sí, aquí somos moitos, uns 18, 20 que vimos máis ou menos 4 ou 5 veces, máis ou menos. Claro, Sí. levades canto tempo sen poder vir ás termas? Eu levo, creo que 15 días. Eso Sí. como te afecta a ti? Bueno, eu como son daqui, pero bueno, a moita xente afectalle, porque veñe moita xente con problemas e dice que os cura. Non sei se os cura, se é a mentalidade, se que é verdad que os cura. Ou sair un pouquiño da casa. Estábamos a ver, claro, aí debaixo de toda esa auga debería de ir as termas. Claro, cando baixe toda esa auga, canto vai tardar en volver a poder ver as termas para arriba? Bueno, bastante, porque logo despois tenes que limpiar os motores tardan en arreglarlos, e se cuadra aí un mes, non se sabe. Que non para de subir o nivel da auga. Ahora incluso baixou un chisquiño, pero contábasme que incluso subiu ata aquí arriba ao paseo. De feito, ali o fondo xa se ve que está completamente cortado. Correcto. E cal é o problema? Que se abren o que son as comportas aí en Velle, entonces sube máis, e eso non o regulan ben. Claro, Ese é o estamos problema. a ver aquí as termas de Outariz, pero sube a auga ata as chavasqueiras, non? Correcto, chavasqueira inundadas e as do Muiño. As do Muiño levan, creo que un mes todas inundadas. Bueno, pois a ver se baixa un pouquiño este caudal do Miño que estamos a ver, compañeiros, en imaxe, que tamén baixa con moita forza, e aquí Manolo e todos os seus amigos pois poden volver a recuperar a normalidade, tanto do turismo pois como do seu propio benestar particular. Rocío Padín, imos contigo aí en Coro, onde veamos aí un ratiño como anda, ataboaban os paraugas, compañeira. Moita precaución estes días nos piden por aí, porque a imaxe moi impresionante, pero moi perigosa tamén, non? Efectivamente, moi perigosa, sabía desfai uns minutinhos que non saía o paraugas voando, porque aquí registráronse refachos de ata 75 km por hora. Logo desas choivas intermitentes, o embalse, a Confederación Hidrográfica do Miño Sil, confírmanos que está ao 99,99% da súa capacidade esta de lober. O Eume cas súas comportas abertas. Connosco atópase Alejandro, moi bo día. Bo día. É normal ver o embalse así? Non é normal. Normalmente suele ter boa capacidade, suele ter bastante auga, pero tanto non. Pero en que situación se atopa agora? Pois ben o vedes ali, está desembalsando porque xa non pode aturar máis auga, hai que soltar. É dicir, ten as comportas abertas para que toda esa auga que chegue saia para fora. Entendo que isto tamén entraña riscos. Sí, normalmente avisas a poboación cando se desembalsa, a poboación afectada, as zonas polas que transcurre o cauce, pero sí, evidentemente implica certo risco, hai que tomar algunha precaución a maiores. E a mensaxe é clara, Alejandro, que temos que dicir a toda esa xente que nos está a ver? Que é moi bonito velo desde a televisión na casa, pero que hoxe non é día para andar por fora, chegándose a lugares como este, ou zonas de mar, etcétera, etcétera. Temos un tren de borrascas que non nos está a deixar tregua, e o bonito que é, xa dicía Alejandro, velo dende a casa, co termómetro, ca mantiña, ca cunca, que non se nos acheguen aos cauces dos ríos, e moito menos pois a cerquiña dos embalses, non? Exacto, sobre todo se vamos a desplazarnos no entorno no que nos atopamos, que é a Fraga do Eume, hai que ter cuidado porque o desembalsar a auga pode subir o nivel un pouco máis do que estamos habituados, pode esvarar máis, podemos caer, bueno. Pois Alejandro, moitísimas grazas por atendernos, xa están a ver, vamos a quedar con esta imaxe tan fermosa, a par, que perigosa, compañeiros. Ribadavia, como está aí, Alba, a situación? Vemos de novo aí un río, pois por riba dun parque, parece, compañeira.
Alba, non sei se me escoitas, compañeira, estamos vendo esa imaxe de Ourense con ese río, saben, esa enchente, como De está. paraugas. A ver, escoitamos... Compañeiros, non sei se estamos Alba, sí, a te ter escoitamos, problemas adiante, de comunicación. compañeira. Escoitádesme? Sí. Vale, genial. Pois os estaba a contar, compañeiros, que esa praia fluvial, esa área recreativa, está totalmente cuberta ca auga do río Avia, que está, Julio, en alerta laranxa, non? Bo día. En este momento, si este río, o río Avia, témolo en alerta naranja. Preocupa vos a situación que poda pasar nas próximas horas? Hai previsión de que volva a desbordar por completo? Non, bueno, neste mismo momento estamos a piques e estamos recibindo o pico da avenida da chuvia desta noite. Xa non nos preocupa, según as indicacións que temos e as previsións que temos, de que vai a subir máis estes días. Nesta zona, senón que baixará polo menos hasta o luns, o sea que son as previsións que se nos dan de última hora. O Miño é outra cousa, o Miño vai seguir desaguando os embalses e seguirá baixando tan crecido como está ahora, incluso máis. Hai que ter moita precaución, compañeiros, xa vedes aquí en Ribadavia, moi pendentes tanto do Miño como deste río Avia. Monitorizando centímetro a centímetro, minuto a minuto. Bueno, vemos esa outra imaxe tan impresionante, como está dicindo aquí Gloria, como perigosa. Temos os nosos encoros, ese en concreto, o 100% da súa capacidade, Rocío. Si así é, o embalse do río Eume están no ver nas súas pantallas en directo, está ao 100% da súa capacidade e connosco está Alejandro, bombeiro do GES de Movardos. Moi bo día, como estás? Bo día, moi ben. É unha imaxe impactante como perigosa que estamos a ver. Sí, vedes que está desembalsando, que hai moita choiva, moito vento, está moi desapacible. Non é habitual ver as comportas abertas do embalse. No, de feito eu nos 12 anos que levo de servizo debe de ser a segunda ou a terceira vez que sucede. Para despedir, Alejandro, vamos a enviarlle esa mensaxe á poboación que nos está a ver. Nada, moita precaución, respetar a sinalítica nas zonas que estén así indicadas, non pasar cintas de policía local ou etcétera, e quedar na casa, que está o día moi desapacible. Alejandro, bombeiro do GES de Mugardos, moitísimas grazas por atendernos. Xa están a ver que ademais destas choivas temos fortes refachos de vento que superan os 70 km/h, así que vamos a quedarnos con esa mensaxe de moita precaución e quedamos na casa, compañeiros.